Unha semana máis acabamos de adoptar un acordo para eh, seguir insistindo na modernización da sanidade pública de Galicia. Oxe, eh, tomamos a decisión de adquirir eh, dous eh, quirófanos, os dous primeiros quirófanos híbridos que instalaremos no Servicio Galego de Saúde, concretamente no Hospital Público Álvaro Conqueiro e no Hospital Público da Coruña. Estos dous centros, por tanto, disporán senllos quirófanos con tecnoloxía máis avanzada do mercado, Eh, non hai ningún quirófano destos eh, en Galicia, neste momento en España creo que hai entre 5 e 6 quirófanos dunha tecnoloxía similar. Estos dous eh, galegos se incrementarán no Sistema Nacional de Saúde a chegar a un total de nove, creo recordar. Esto que vai a permitir eh, facer operacións de grandísima complexidade, con menor risco para o paciente e con maior seguridade para os profesionais.